Eu xa teño 75 anos, desde que nací no ano 26, bueno, fomos 5 irmáns, bueno, pois, meus pais teñan unha panadería, que tiñamos por conseguinte a vida un pouco dividida, non? Porque unha cousa era a casa e outra cousa era despois ir a vender o pan fora, non? Noutros sitios de máis, vamos, máis fáciles para o comercio do que esta rúa. Nós vivimos sempre, toda a vida vivimos nesta casa, nesta calle. Pois eu empecé, vamos a ver, a min pareceme que foi no 49, porque eu fixen as oposicións no 48, pero mentras despois se fai o papeleo todo e eso, pois a min pareceme que empecé no 49, alá por Terras de Bande. E despois, pois, bueno, pois agora hai 10 anos que acabei, xa. Estudiei no Colegio das Huérfanas, que chaman, non? Nuestra Señora de los Remedios, é o seu nome, pareceme. Estudiei ali, pois, ali fixen a escola primaria e despois, pois, o bacharelato, que primeiro empezamos por libre e despois houve o cambio de estilos, non? Porque claro, isto xa debía ser no ano 36, cando eu estaba tratando de empezar o bacharelato, foi cando foi o movimento e cambiaron moitas cousas, e entonces despois facíamos o bacharelato primeiro, as monxas levábanos ao instituto e ali estudiábamos con todos os outros rapaces, e despois xa empezaron a facerse os centros, que ainda que foran privados estaban reconocidos para dar notas e todo iso, e terminei o bacharelato ali. Non sei en que ano sería, pero foron 7 anos despois de empezar. De eso si me acordo, despois facer a reválida, que era unha cousa que me tiña moito medo, non? E despois deso, pois, como non quería ir a estudiar a universidade, non me apetecía facer unha carreira desas que había por ali, pois entonces fun a facerme maestra, e había un plan que nos favorecía moito as que tiñamos o bacharelato universitario, porque con ese título despois facías uns exámenes de asignaturas así moi propias da carreira naqueles tempos, e sempre, por exemplo, de pedagogías, non? Tiñas que examinar, e tamén de algunhas outras cosas, tales como música e así. E xa me fixen maestra así, sin máis dificultades. Os meus estudios de magisterio fixenos aquí na Escola Normal de Santiago. E despois, cando quixen ter unha plaza, pois fun a mirar onde salían máis, porque, bueno, en Lugo salían moitísimas, pero na Coruña salían 3, e eu non pretendía ser das 3 máis sabias. De modo que fun a Ourense e ganei as oposicións. E despois, pois, escollín unha escola un pouco de memoria, que realmente eu non sabía nin as que había, pero aí, con un señor que me aconsellou, pois pedín escola e fun a dar a la Bande, un sitio que chaman Carpazás, e que non había, claro, non había línea de coches, nin nada deso, nin luz, nin nada deso, nin os tempos heroicos casi. Pero eu botei pouco tempo, botei pouco tempo porque non era un sitio fácil de estar. Despois sí que me trasladei cerquiña, moito máis cerca de aquí, pola parte de Touro, non? Pero, ao mesmo tempo, eu fui preparando as oposicións a párvulos. De modo que, cando me deron a escola en Nove Fontes, que se chama aquí, pois, en realidade, ali estive 40 días, porque como xa tiña ganadas as oposicións a párvulos, pois foi cando saliu a lista e eu pedí a Carral, entonces xa tuve que facerme cargo da escola de párvulos de Carral. E aí sí que botei 12 anos. As escolas daquel tempo eran unha pobreza. E ali, pois, había un local pequeno, non había colexios aínda, así que como se edificaron despois, aínda que ali había, pois, 5 unidades de, vamos,
dúas de nenas, dúas de nenos e a de párvulos, pois estábamos desperdicados, cada un polo seu sitio, non había edificios. E eu tiña un sitio moi bonito, no sentido de que era así unha galería cheísimo de luz. Era pequeno, era un sitio que cedera o párroco de ali, que non o fixera el, por lo visto un antecesor, era un mirador á beira da carretera. E ali, pois, bueno, sudábase moito cando iba calor, pero de todos modos era unha alegría de clase. Era unha alegría. Era desos sitios que tiñan tanta luz que só con ter barrido xa parecía aquel un palacio. Era, vamos, ali botei 12 anos traballando cos párvulos. E despois, pois, tuve en suerte, salí unha plaza aquí no Apóstol Santiago. E vim para aquí, que estar na casa prestalle a todo o mundo. Pois o colexio realmente non era, a min pareceme que era do mellor que había por aquí, non? Realmente debeu ser o primeiro que se fixo e tiña moitas, según contaban os que o habitaron ao principio, que tiñan moitas dificultades vamos, que con facilidade había que andar facendo reparacións, pero eso non acordo, só acordo que sí que houbo que traballar para que tiñan a auga subía por un motor e non sei que, eso fallaba moitas veces, eso houbo que arreglar definitivamente. E o colegio, pois, bueno, era moi clásico, o que se facía en aquel entonces, era amplio, tiñamos sitio de sobra, temos un salón de actos grande e bo, en fin, as aulas son grandes, vamos, despois, cando houve máis nenos, foronse facendo tamén así, aproveitando algúns currunchos, pero as aulas son grandes, o único que tiña de malo era que pasábase moito frío, e tiña calefacción, pero a calefacción, unha vez que botaron a funcionar, botaba auga por todos os lados. Despois, co tempo, sí que se arreglou, e entonces estábase ben porque está no alto do Monte de Almáciga, síntese moito vento e, en consecuencia, o frío, non? Tamén houve que tiñan as ventanas, tiñan os seus fallos, abríanse a veces para limpar, pero despois que lle puxeron carpintería metálica e todo iso, o colegio quedou moi ben. Sempre tuve unha inquietude de saber o que se falaba sobre como facer isto, como facer outro, o demais alá. Realmente, cando eu empecé, era unha pobreza todo, non tiñas ningún de orientarte, pero co tempo foron nacendo iniciativas, grupos, promovéndose cousas que che valía a pena. Unha cousa que tuve eu que era unha cousa así moi familiar e que me axudou moito foi que había un grupo de mestres de párvulos aquí en Santiago que nos sentábamos todos os venres para ver como iban as cousas, para intercambiar materiales, facíamos un guión do que se iba a facer naquela semana, buscábamos así, pois eso, se ti tes unha canción, pois traela gravada, pois eu teño estas plantillas e pode servir, e que vos parece eu fixen isto, tal. Unha cousa que durou moito tempo, moito tempo. Agora, e xa en algúns tempos dos que eu estaba en activo, hai moitas obras de párvulos, sobre párvulos e iso. Antes ibas a buscar un libro de párvulos, non encontrabas nada. Era como se non existiran. Entón, todo tiña que salir da túa cabeza e de outras cousas que a veces nin merecían a pena. Os párvulos eran os grandes ignorados. E os parvularios é unha cousa moi importante. Os chavales, a mí pareceme que é unha cousa que lles aproveita moito, sabes, así cando son pequerrechos e empezan a chegar e empezan a relacionarse entre eles, e empezan tamén a recoñecer un orden do que hai que hacer antes ou que hai que facer despois e todas estas cousas, e despois, xa hai moitísimo material e moitas cousas, non tiñas que inventar eu. Mira, ao principio era todo tan pobre que eu teño un irmán que é médico. Entón, os médicos recibían moitas propagandas con dibuixos, e, sobre todo, ele tamén se dedicou á infancia, non? Entón, ele xuntaba máis. Entón, eu despois, en cartulinas, pois, facía libros de imaxes, porque pensar en ter unha peseta era algo absurdo. Nada, ali non había nada. A Escola Nacional estaba moi, moi abandonada. Son o mellor do mundo, muller. E disfrutas moito con eles, sabes?
Dan de si moito máis do que un pensa, sabes? Bueno, contan cousas moi graciosas que ás veces supoño que as nais non lle gustarán que as conten, pero contan, síntense moi ben eles. Pareceme que síntense moi ben. E despois afanse moi ben tamén, bueno, sempre hai quen máis quen menos, pero se ti tratas de acercarlle a eles o que teñen que facer, eles teñen sempre resposta, sabes? Captan, parece que hai cosas que non interesan, porque pois non, hai que probar a ver se interesan, porque ás veces interesan moito. E non ten así, é un personal moi agradecido, sabes? A mí pareceme que o que hai é facerlle tamén unha... Non pode ser unha escola de chegar e explicar e exixir e calificar, non. Son nenos pequenos, eu teña nenos de 4 e 5 anos, pero non sei, motívanse moito. Eu fixino moi a gusto durante toda a miña vida, teño moitos, de todos os anos que teño de servicio, só tuve 3 de escola normal, despois sempre tuve con párvulos, e son moi gratificantes. Pois un día de clase tiña 2 partes fundamentais, non? Vamos, parece-me a mí. E unha era a que eles teñen que traballar. Tiñas unhas pautas ou uns determinados exercicios. Eu recórdome que decíalle que había 4 tempos, 4 cousas, non? E eles, pois, daballe tempo para que as fixeran con certa espontaneidade, que decir, non encarrilándoos demasiado. E bueno, ti estás por ali por no medio deles, e despois pois facíamos un espacio colectivo no que era pois falar de todo, falar da chuvia, falar do sol, falar da familia, iniciando a lectura así, polo menos intentando, non? Que era fácil, ordinariamente sempre había quen salía pa diante moito. E bueno, e despois tamén pola tarde, que a cousa era máis lixeira, pois ter espacios con música, non? Movimento, que cantasen e que soupesen encontrar o propio corpo, manexalo, saber nomear as súas partes, e todo iso é bonito de facer, non sabes? E despois, pois tamén ter un espacio que sempre me gustaba, que era un espacio que non foran 10 minutos, non, de facer cousas plásticas, que podía ser dibuixo, podía ser pintura, podía ser facer collage, facer recortes ou o que fora, non? Así dándolle unhas pautas e permitindo sempre que fora posible a espontaneidade, non? Respetar a espontaneidade deles, darle, como che diría eu, contar contos, non? Encender a súa fantasía, poesías pequeniñas para que vayan percebindo, digo eu, así, pareceme que cando están ben marcados os ritmos son así como un pouco musicales, non? A facelos a música. Eu son moi mala música, sabes? Pero ter así algunhas cousas para espacios de silencio e de relax, e ter outras de cancións, de xogos, esas cousas. No parvulario caben moitísimas cousas. Agora os parvularios seguramente son pobres por falta de nenos, pero antes tiñas tantos nenos que realmente non podías facer o que querías. O sea, moitas cousas quedabanche no tintero porque, inda que as programases, despois hai que manexar os chavales e hai que contar sempre, inda que non se conta nunca, cos imprevistos, sabes? Un chora porque se manchou e outro porque lle romperon o traballo. E isto non é como cando son maiores, mira, déjame en paz e tú estate quieto e cae. Hai que atendelos para eles, ter un dibuixo feito que lle rompan é unha desgracia. Hai que poñerse ao seu alcance, non? Digo eu. Bueno, eu nunca fixen avaliación dos nenos, non. Os pais, pois mira, había de todo, como sempre. Os pais sempre teñen boa impresión dos seus fillos, pero non todos os fillos nacen para premios Nobel, ni moito menos, non? E entonces, pois, eso ocasionaba, non en toda a xente, non se falas coa xente, dixe, mire, este neno ten algunha dificultad que eu non sei, a ver, usted fíxese como fala, a ver, como si memoriza nomes, si é falador de seu ou hai sempre que
Como é? Porque se eu lle falo e non me entende, pois que estamos a facer? Hai nenos que teñen as súas dificultades. Pero despois, realmente, os párvulos son unha cousa moi sinxela, son moi expresivos, contanche, supoño que cousas que as nai non lles gusta nin que conten, pero chegan desembuchan que é un contento cando están charlatáns, que casi sempre. E, bueno, pois, son curiosos do que lle digas, non? Teño aquí unha cousa que vos vou enseñarlle que é unha pataca. Pero xa están, a ver. Non sei, os párvulos é fácil de facer, sabes? Nunca quedas así ao 100%, non? Sempre hai cousas ás que non chegaches. E que se cada intentaches unha vez e outra vez e non che saíron. E a veces simplemente porque necesitarías pois máis espacio, máis material, máis axuda, máis... Agora hai moitísimo material, pero cando eu empecé era unha pobreza terrible. E despois xa cando estaba aquí en Santiago e había diapositivas e todo, pois había moito que escoller. Eu para fazer unha proxección de diapositivas tiña que revolver 4 caixas. O que enriquece o neno pois é ter experiencias distintas, non chegar a conocer as diapositivas cando as conocín eu, que era unha boza, como que di, non? E entonces pois provocar con elas conversas non sei, deixalos un pouco apampanados, así como, veréis, que va a salir? E sale, pois non sei, moitas estrelas ou que teñas así máis a man para sorprender. Cando lles gusta, dá moito pé para falar, non para o que aprenden, senón para o que expresen, entendes? Que hai cousas que se cada... non te decatas delas no que vas enseñando e falando na clase, pero sacas ali un día un señor con un nariz grande e que nariz, entón xurde e faz que se fixen nesto, no outro. É un elemento máis, eu non penso que esas cousas sexan fundamentais na escola, porque hoxe ademais non é como antes que non había televisión. Os nenos da aldea tiñan o que enseñabas ti. E se non había máis que 4 ou 5 láminas, eso era o que tiñas. Oxe, hai moitísimo que ver, non importa tanto. Non teño así ningún hobby así especial, sabes? Non me dou por pintar. Teño pintado moitas macacadas para os nenos e para a clase, así. Pero non teño hobbies así especiales. E tampouco me sobraba o tempo, é verdade. Algo que teñes que facer na casa ainda que sexa pouco. Hai épocas da vida, non? Cando que estás máis desembarazada que outras, pero... Hai tempo libre. Eu nunca me decatei de que había tempo libre. Mira, agora estou... Bueno, non estou demasiado ben de saúde, pero de todos modos, eu o que fago fundamentalmente é ler. Tamén me gusta camiñar, pero agora non me atrevo tanto como antes. Camiñar tamén. Pero para facer unhas andadas así pola mañán non importa, pero para facer andadas grandes necesitas compañía, entendes? E non hai, en primeiro lugar, non hai moita xente da miña idade que queira facer andadas grandes. Eu tampouco me sinto así ahora, non, eu estou en perpetuo relax.